Os concellos de Melide, Toque, Santiso e Arzúa sufriron con intensidade os rigores do vendaval. En Melide, a mitad das parroquias quedaron sin luz na noite do venres e a día de hoxe luns as parroquias de Baltar e Orois aínda seguen a ter problemas no suministro eléctrico, así como núcleos pequenos. O incidente máis grave produciuse ao caer un eucalipto sobre a Nacional 547, destrozando por completo un coche cuxo conductor resultou sorprendentemente ileso. A cuberta do polideportivo do centro de saúde rexistraron desperfectos causando neste último unha inundación na sala de agarda. Nestes momentos todas as vías principais están despesadas. No concello de Toques o suministro eléctrico fallou na súa totalidade ata tarde do sábado e a día de hoxe foi reposto na capela, aínda que hai núcleos pequenos que aínda siguen sin el, así como o servizo de telefonía fixa. O repetidor de televisión de San Cidre tamén resultou danado. O teito das escolas de Oleiros e Villamor resultaron afectadas e dende o venres retiráronse 87 árboles das estradas e pistas. O concello de Santiso, o máis afectado, pasou 3 días sin suministro eléctrico. O concello habilitou cuadrillas para cortar e retirar as árboles caídas nas estradas. Pola súa banda, en Arzúa tamén se retiraron numerosas árboles dos camiños que afectaron de xeito notable ao tendido telefónico e o suministro eléctrico, de feito que ata tarde de onte aínda eran numerosas as parroquias de Arzúa que non tiñan luz eléctrica, sendo o sector gandeiro o máis afectado ao levar prácticamente 2 días sin poder ordeñar.